Olá, onte foi o meu último día da vida profesional e hoxe é o primeiro día do meu retiro, da miña xubilación. Entón, pois, como todo xubilado, busca unha tarea, busca algo que reemplace tantos anos de vida profesional, tantos anos preocupándose pola patrona que non colla ladillas, preocupándose por que os compañeiros estean contentos, preocupándose polo traballo, levantándose cedo, chega un momento que un perde ese fuelle e hai que buscar outra maneira de vivir. Entón, eu sempre me preocupei porque non tiña líder, e a xente que tiña Che Guevara como líder, como maestro a pensar, Stalin, Hitler, Napoleón, e moitos outros, non? Todo mundo ten un líder, e o que eu constatei é que generalmente a xente ten un líder que está liado á morte, é dicir que mataron moitísima xente ou por culpa deles morreu moita xente, non? Entón, eu pois non me gustaba ese tipo de alianza moral entre min e un líder espiritual que guiara o meu destino. Entón, pois, sempre procurei un e non o atopaba e agora atopeino. Pois o meu líder é Don Quijote de la Mancha, porque non matou a ninguén, nin morreu ninguén por culpa dele, e ademais ten a particularidade que non existe. É un líder ficticio, é un líder moral. Entón, pois, a min gustoume ese liderazgo. Gustoume esa loita contra os muiños de vento, esa loita contra os gigantes que podían vir destruir o noso mundo e sobre todo, pois, ter esa Dulcinea do Toboso. Todo é ficticio e, sin embargo, é un líder mundial. Don Quixote da Mancha, Alfonso Quijano, foi un líder mundial, foi e é, aínda hoxe, un exemplo a seguir. Moita xente, pois, que fai o ben, que quer facer o ben e que loita contra o imposible, pois din que é un Quixote. Eu, pois, agora voume dedicar a ir a combatir o mal, e gustaríame, pois, en todo caso, teño ese proxecto de irle meter 4 hostias a Putin, a Zelensky, outras 4 hostias, porque por culpa deles morre moitísima xente. Eu non vou analizar, porque Don Quixote non analizaba, porque ele vía monstros por todo, ele vía xigantes, destrutores por todo, ele non se preocupaba de saber porquê. Ele dicía, esses gigantes hai que acabar con eles. Eu penso que se acabáramos con eses gigantes, con eses ogros, pois o mundo sería mellor. Por exemplo, pois iría a Netanyahu, pois iría tamén, metería de 4 puñetazos nos fociños, sin máis, non iban a atar, nin nada, non? Pero meterlle 4 puñetazos nos fociños a Netanyahu polo que fai en Gaza, iría, pois, aos Estados Unidos, á industria armamentística, pois tamén lle faría unhas boas hostias de través, non lle sentaban mal. Iría ver os que se fixeron millonarios en todos os sitios do mundo, empezando pola miña aldea, os que se fixeron millonarios da nada, xente que non tiña ningunha competencia, ningunha capacidade, ningunha inteligencia, e fixeronse millonarios porque xogaron o xogo que estaba previsto. Lamberon os cus, deixaron morrer xente, despediron xente, e fixeron chanchullos a nivel urbanístico, non se preocuparon dos demais. É por eso que son millonarios, porque se preocuparon polos demais, pois terminan nun retiro, pois, simpliño como o meu, non? Bueno, agora verán que as armas non son moi, digamos, moi interesantes, pero como eu non quero matar a miña lanza, por exemplo, pois non quero matar, quero meter polo cu arriba a moitos individuos, a moitas personalidades, a moitas institucións morales, a moitas industrias armamentísticas, a moitos bancos que están facendo quiebra cada 10 anos e que o povo mete millóns para que eses bancos non creen un problema. O capitalismo, pois, está en crisis. E dicía Maquiavelo que o príncipe non debía de facer innovación ninguna, que non era bo para ele facer innovación. O
O capitalismo, pois, é isso, que non fai falta innovación, pero o único que decía Maquiavelo que facía falta innovación en caso de temer de perder o poder. Había que facer innovacións, quer decir, facer cambios, facernos ver que cambiamos para que todo siga igual, para que os ricos sigan mangoneando, para que nos sigan esmagando, poñéndonos o pé en riba, mentre eles fan millóns e millóns e millóns, e depois din que o fan gracias ao esforzo personal, á iniciativa privada. Non, meu amigo, non se fan millóns que a iniciativa privada. Iniciativas privadas tuve eu moitas e non fixen nunca nada, porque as miñas iniciativas van por defender ao pobre, por defender ao oprimido, por desfacer entortos, como decía o meu líder espiritual Don Quijote de la Mancha. E entón, pois, sabedes, hai casos como, por exemplo, en España, Vox, que ven prometendo de cambiar cousas cando din que cambian, que van cambiar e ponernos como hai un siglo. Como a Milei en Argentina, que vai ser un peligro moi grande se tipos como ese chegan ao goberno, vai ser un problema gravísimo, porque esa xente non propón ningún cambio, se vos o vedes ben. Eles propón, face ás crisis do capitalismo, máis opresión, máis liberalismo que eles din. Non é liberalismo, porque queren quitar ministerios do traballo, queren quitar todo o que é social, queren deixar a xente morrer de fame para que os ricos se enriquezan, dolarizar, cando sabemos que é o dólar o problema. Pero bueno, esa é outra política. Eu agora quería solamente vos anunciar que a partir de agora habrá un novo Don Quijote de la Mancha que a súa lanza pois, vai matar moitos monstros, vai liberar o mundo, liberar a miña Dulcinea, que para Dulcinea, pois xa vos digo, escollín a miña cadela, a Xoia, que é unha cadela can de palleiro, e depois para o meu escudero pois teño a Oslo, o meu can que é un pouco bastardo, e que vai facer moi boa compañía para aguantarme os meus discursos e todo. Así que vémonos nas próximas aventuras de Don Chucho da Miúda.